A historia é unha cousa unívoca, coherente e única. Aquí tedes a prova de que non é así, verdad? Entón, nesta materia sempre traemos, disculpas porque a profesora Arteaga, supoño que sabedes que non pode estar aquí, porque ten que dar clase a outro grupo neste momento, pero vamos, isto é unha cosa que facemos para os dois grupos, entre Aurora e Michel. Todos os anos traemos a alguén que no uso da historia oral e utilizando a súa memoria nos explique, nos conte ou nos fale do franquismo, do antifranquismo e da oposición. Esa é a idea, básicamente. E facíamos que quería que vendera Carlos, xa o falamos moitas veces, pero primeiro que non é tan fácil como vos pode parecer. É dicir, a non todo mundo lle gusta contar aventuras de guerritas. E logo, porque iso, se non a historia oral sería moito máis fácil do que en realidade é. Normalmente non hai que fiarse do que cho quere contar, hai que buscar alguén que cho conte que non cho quere contar. Iso por un lado. E por outro, bueno, pois na medida que ainda era profesor da casa, agora está xubilosamente prexubilado, pois xa había menos interferencias coa actividade ordinaria, non? Entón, a súa nova vida de profesor de historia medieval non quería que interferiran na súa vida pasada como a de moitos, como falábamos de eso precisamente, non? E o que quero que vos fale, aquí tedes unha pequena entrada na Galipedia que é bastante significativa. E fixadevos que o máis importante do que contan esas líneas pois é que estudou en Vigo e en Madrid, Enxeñería Técnica Industrial, nada que ver con a historia medieval, que nesta última cidade comezou a militar no Partido Comunista de España no ano 68, bastante axiña. Vos acabo de falar daquela xente nova, eran todos novos, eran novos os curas, eran novos os falanxistas, eran novos os ministros, eran novos os opositores, eran novos os que collían as armas, eran novos todos, e ele tamén. Por tanto, é un representante desta novedade, desta nova xeneración que non fixera a guerra e estaba facendo cousas novas en todos os niveis. Remata os seus estudos en Madrid e volta a Galicia a militar no Partido Comunista de Galicia, refundado como Partido Comunista de Galicia, fundado un ano. Partido do que foi membro do Comité Central, secretario de Relacións Políticas e logo secretario de Organización e primeiro candidato por a provincia de Pontevedra nesas eleccións que acabamos de ver no ano 77, o cabeza de cartel. Meila Gil era o cartel da UCD na Coruña e Carlos Barros o cartel de Partido Comunista de Galicia en Pontevedra. Foi detido en Ourense en maio do 71, acusado de asociación ilícita por constitución do Tribunal de Orde Pública, do que acabamos de falar, e despois tamén foi detido máis veces, en todo caso xo contará ele. Licenciouse en Xeografía e Historia no 86, onde iniciou esa nova vida despois de todo ese periplo político, e obtivo no 88 o doutorado coa tese que xa conocedes, supoño, e exerce desde entón como profesor de Historia Medieval na Universidade de Compostela. E ele volve a falar da súa vida, dunha parte da súa vida, non de toda a súa vida. Bueno, gracias a Cito, a Lorenzo Fernández Prieto, amigo de todos estos anos e de inquietudes, pero sempre me mostrei disposto a ir aquí a explicar isto en clase, porque ademais creo que como isto estamos como as clases de reinos hispánicos, estamos grabando en audio e en vídeo e vamos a distribuir por la rede, con isto quero animar a outros tamén dentro da universidade, profesores que pasaron por cousas parecidas, somos moitos, pero máis dos que se coñecen, entón hai que salir do armario todos, porque justamente viñamos de comentar con Tito que é moi importante que ese proxecto interuniversitario que dirixe non ese lote continúe, se cambian a Xunta de Galicia nas eleccións deste ano e chegue ata o 77, porque entón habería bastante sorpresa, porque non dime o que presume e che diré do que careces, é dicir, os que máis estiveron non son dos que máis o comentan públicamente por motivos, porque estamos todos fora da política, no meu caso
Desde hai 30 anos non das inquietudes políticas, pero sí da militancia política. Bueno, dito eso, como historiador, eu quero tamén dar exemplo dun exercicio do que os franceses chaman eurohistoire, eurohistoria, de autobiografía, moi importante para o historiador presente, sobre todo para o historiador futuro, ter as historias de vida dos propios historiadores que inciden na obra que fan, non? Entón é unha obriga, incluso unha obriga académica e historiográfica. Como non é a primeira vez que fago isto, comentarvos que vou falar de memoria, é dicir, solamente utilizando os meus recordos, porque cando o escriba, probablemente, ademais disto, dos meus recordos, o que farei é buscar datos, confrontar, contextualizar, etc., porque non creo que seña capaz de evitalo, non? Porque agora non son o que era, non? Antes era un estudiante de industriais, etc., e agora me fixe historiador, entón a miña capacidade analítica cambiou, antes era exclusivamente política e agora máis historiográfica. Supoño que utilizarei máis datos. Entre outras cosas, porque aí non me acordo de todo. Pero aquí solamente vou a falar do que recordo, porque ten un valor primisenio. Por que ten un valor primisenio? Porque a memoria garda unhas cousas, outras non, e ademais, se te apoias nos teus recordos, hai máis posibilidade que reflexes o ambiente mental, psicolóxico, cultural e político da época. Estamos falando de 50 anos atrás, medio século é moito, non? Cando explicamos a historia, medio século é moito. Entón, nese sentido, a clave está aportar unha experiencia para que se entenda mellor ese pasado histórico, que é sobre todo o franquismo, non? E a loita contra o franquismo, especialmente a loita contra o franquismo dende a universidade, que non se entende. É moi difícil para vos que naceches no ano 90 entender o ambiente no que nos vivíamos, as nosas motivacións, etc. E aínda tan é difícil para os que son máis novos que vos, que naceron simplemente a partir da transición, incluso un pouco antes. É difícil. Entón, este testimonio pretende aportar subjetividade sobre a base de que a historia o fai a xente, estamos falando de unha historia con suxeito humano, e logo contexto, de maneira que cos meus recordos podedes entrarvos no contexto da dictadura, que non é nada fácil para quen naceu en democracia. E tamén, desta forma, se outros siguen o meu exemplo, pois para o historiador futuro se pode practicar con máis facilidade empatía co obxecto de investigación. Non pasou moito tempo, sí, pero o cambio histórico entre a ditadura e a democracia foi tan profundo, non o podedes imaginar vos, porque nacéchedes en democracia, que parece como hubiera sucedido esas cousas hai un século ou máis. Non digo no século XV, pode ser excesivo. Por exemplo, eu teño que emplear o léxico de hoxe, para que me entendades, pero daquela tiñamos o noso propio léxico, que era o léxico da clandestinidade. Alguna vez farei referencias nesta exposición necesariamente breve para deixar unha segunda hora para que faledes vos e poder responder preguntas. Bueno, por outro lado, o que ofrezo eu é resumidamente un testimonio dunha xeración que coñecémola como a xeración dos 68. Eu tiña nese ano, estaba na Universidade de Madrid, tiña 22 anos, non? Mais ou menos a edade que podeis ter vos, non? Sí, pues bueno, entón para que vos fagades unha idea, tiña a vosa edade, eso é importante. Claro, daqueles estudiantes, cantos estamos de profesores hoxe en día? Moi poucos, porque na universidade antes e hoxe primeiro eres bo estudiante, e logo unha bolsa predoctoral, postdoctoral, algún tipo de contrato, xa era así antes. Entón, se se rompía esa cadea, pois logo volvías á universidade, como foi en meus casos, depois da transición, pois claro, é un reciclaje moi duro, non? Pois hai poucos, no meu caso, pero máis os que se pensa, e non todos queren
falar, porque, por unha razón moi simple. A mí me decía Hermelinho Portela hai 30 anos, cando cheguei, porque ele me botou unha mano nos meus comenzos, dicía: Carlos, esa parte do teu currículo coa que ele simpatizaba non cho van ter en conta. O sea, que xa sabíamos, non? Pero é unha maneira de decir que realmente na Universidade Democrática eso non se tiña en conta, nin se sabía como consecuencia do problema que temos con a memoria histórica, porque pois a amnistía se transformou en amnesia e estas cousas se olvidaron non só respecto á represión durante a Guerra Civil, sino incluso a represión que hubo en España ata non só a morte de Franco, e que no ano 75, que a hubo no ano 76 tamén, e no País Vasco ata o ano 78. É dicir, que hubo represión, Franco morreu matando, e se torturou a Cati ata o final, e iso tamén quedou esquecido. E a min eu recordo moi vivamente como do tema da tortura falábamos saídos da clandestinidade, pero moi pronto deixou de falar, porque deixou de interesar. Simplemente deixamos de comentarlo, e iso quedou como un secreto entre a xente da miña xeneración, do meu partido e de outros partidos, que ainda me persigue ata o día de hoxe. Hasta hai moi pouco tempo, nun congreso sobre o Condado de Lemos en Lugo, un dirixente da UPG, que xa non está activo agora, pero é da miña época, Manolo, me decía, ali coñecín a Dieguez, o escritor, e dicía: me chama moito este Carlos. Eu iba a falar ali, Fernandinho, e me dixo Manolo, xa lle dixo, era un secreto, non que eu estuvera na clandestinidade, sobre todo que fora un torturado da ditadura, e eso solo uns cuantos, e a maneira que dicían a ninguén, ni eu tampouco falaba normalmente fora do meu ámbito familiar e dos militantes daquela época, porque simplemente non interesaba, e dai que non haxa máis testemunhos como este que estamos dando. Porque dá a impresión que a sociedade non se interesa, non quero recordar o que foi a dictadura, a cara fea da dictadura. E o proceso da memoria empezou por onde ten que comenzar, que son os fusilados extralegalmente durante a Guerra Civil, e que dá un longo camiño ata chegar ás eleccións do 77. Claro, o que pasaba naquel tempo coa xuventude universitaria que estábamos comprometidos. Canto máis implicados, máis nos reprimían, porque traballábamos a luz pública e tarde ou cedo se caía a represión en riba, que tiña unha consecuencia directa e indirecta, claro, a expulsión da universidade. Salvo que os teus pais foran ricos. Entón, o que facían as familias, como dicíamos, ahora falo con éxito da clandestinidade, as familias burguesas era mandar os fillos a estudiar, por exemplo, a Estados Unidos. Vou a dar casos non galegos, como Andreu Máis Culé, conselleiro de Economía da Generalitat de Cataluña durante moitos anos, con Mas, non sei se sigue. E foi un dirixente do PSU de Cataluña na clandestinidade do movimento estudiantil moi importante. E o mandaron a Estados Unidos e ali rematou a carreira. E outro caso moi coñecido, Pilar del Castillo, profesora da UNED, e que foi ministra con Aznar de Educación de unha nefasta memoria para a universidade, que tamén, tan pronto a policía anduvo detrás dela, a familia sacou de España e terminou a carreira ou fixo o máster, etc. Fora, logo regresou como profesora, pero a maioría non tiñamos esa posibilidade e tampouco queríamos, porque o problema é que con un grau de implicación grande na militancia antifranquista, pois podendo exiliarte non te exiliabas, e aguantabas a pé firme, polo menos no PC, tamén non foi magnífico. Que foi daquela xeneración universitaria comprometida do ano 68? Alguns que son máis visibles e os que, por desgracia, son a referencia de toda unha xeneración que foi unha xeneración revolucionaria, pois siguen na política en organizaciones máis á dereita ou incluso ás veces moito máis á dereita na que militaban naqueles anos. Me parece extraordinariamente injusto, non? E non tanto por os que simplemente foron políticos do PSOE, senón por os que foron políticos do PP ou de Converxencia
e unión en Cataluña ben importante. Chegou a ter hasta 3 ministros que decían que foran do PP. Bueno, estaba Celia Villalobos ali, que non o digo por nada, pero fora da Organización Revolucionaria de Trabajadores. Ainda que queda certo estilo así. Pero bueno, con eso, que quero decir? Que esa minoría que seguiron a política deu a imaxe dunha xeneración e deu unha imaxe negativa do que foi a xeneración do 68. Bueno, unha minoría que estábamos comprometidos e logo resultou que tiñamos o vento da historia ao noso favor. Un profesor desta facultad, non vou dicir o nome, máis ou menos da miña edade, estaba na Asociación Profesional de Estudiantes, que era unha asociación animada polo réxime para facerlle frente ao noso sindicato democrático. E dicía, claro, estaban todos esos así revoltosos e tal, pero que non se podía pensar que eso fora tan importante. A mí me recordaba esa historia da Revolución Rusa que leí cando tiña a vosa edade, non sei se foi a de Trotsky ou a de John Reed, donde cando os soldados, campesiños e obreiros estaban asaltando o Palacio de Inverno, había xente que estaba calcetando, miraba pola ventana con esa trompa e iba ali a asaltar ao Palacio de Inverno sin interesa a consciencia histórica de que se iniciaba un novo, realmente o século XX coa Revolución de Outubro. Xa esas cousas pasan. Pero a minoría seguiu unha política moi minoritaria, pero a maioría non. Nos fomos para a nosa casa, sobre todo para as nosas profesións, rematando algúns carreiras, logo no meu caso cambiando de carreira, tratando de reinsentarnos un pouco tardíamente na vida profesional que non todos conseguiron. O de clase foi extraordinariamente duro e algúns volvimos á universidade cambiando de carreira, no meu caso como profesores, pero claro, é que eu levo agora, me xubilo con 26 anos de profesor de universidade e a xente da miña edad pois estivo 35 ou 40 anos. Pois foi moi duro. E eu sei moitos que, por exemplo, o MC tiña a estrategia de enviar as fábricas, porque non tiñan obreiros, e enviar a fábrica xente en Vigo que quedou de obreira. Xente estudantes da universidade que entraban como obreiras hasta o final. E outros que puderon reciclarse profesionalmente, pero nun nivel máis baixo do que correspondía á súa formación e á súa capacidade. Nunha época en que había prácticamente pleno empleo, que calquera podía topar. Iso foi duro para a nosa xeneración, eu creo que mereceu a pena. Tito me decía que empezara falando da motivación para entrar no movimento antifranquista. Xa o dixo, eu acabei a carreira de peritos en Vigo no ano 65, con 18 anos, e estuve en Madrid o curso 65, 66, 67, 67 e 68. Claro, históricamente, non só para España, sino internacionalmente tamén. Eu tiña moi bo expediente por obriga, porque como fillo de traballadores, sin beca, sin bolsa, non podía estudiar e non é como agora, exixía un notable alto para manter a beca. E só estudiaba, ademais, a pesar de que na miña casa se vivía un ambiente antifranquista, meu pai me educou para estudiar. E cando fui a Madrid, meu pai traballaba na construcción naval, miña nai no sector metalgráfico, o salario da miña nai para que eu pudiera estar en Madrid. Todo eso, que quer decir? Quer decir que estudiaba, nada máis, non me metía. Me costou un pouco decidirme a entrar no movimento estudiantil. O primeiro motivo é que ali en Madrid nos veíamos continuamente un grupo de xente de Vigo, algúns coñecidos como Enrique Curiel, San Morton. E do primeiro me creaba mala conciencia o feito de que eles estaban metidos no movimento estudiantil antifranquista, democrático, e eu sendo un fillo de traballadores, pois me mantiña un pouco, pois eso, como bo estudiante, eso me costou. E logo, a segunda motivación, eso me costou e me animou a ir á primeira asamblea.
E logo entra en xogo o sentido épico da vida moi característico tamén da mocedade. A primeira asamblea a que asistí, daquela o PC estaba na Furia ainda, creo que fora en Políticas ou en Filosofía e Letras de Madrid, no campus da Complutense, pois me causou unha forte impresión, porque éramos moitos, igual que aquí nesta facultad se celebraba no ano 68 e se enchía o patio exterior, etc. E iso que era unha universidade moito máis pequena. Entón, esa sensación de forza. Entón, outro motivo épico é o que agora se dice si se pode. E podíamos plantar cara á dictadura e era moi moito suficiente. Porque aínda non sendo todos os estudiantes universitarios, participou, por lo menos en a asamblea, en manifestación, unha parte importante desa generación. E logo xa, coas lecturas, etc., a épica revolucionaria. É dicir, iso agora é algo que oculta a xente da miña época. Non quer recordar, pero do PC éramos os máis moderados. Aí todo o mundo era o trotskista ou o prochino, éramos todos marxistas dos diferentes grupos que se movían na universidade, e o noso objetivo, que nos unía a todos, era a revolución socialista nas súas diferentes lecturas. O sea, o que queríamos cambiar o mundo, se decía por o máis francés, non, o que queríamos é facer a revolución. Entón, éramos jóvenes, evidentemente revolucionarios, nun contexto de dictadura, ante todo antifranquista. Eu entrei na Escola Técnica Superior de Ingenieros Industriales de Madrid, na Castellana, sigue estando ali, primeiro na comisións de estudiantes, que estaba montando o PC, logo no círculo, se chamaba así, como Podemos, do PC, para diferencialo da célula, que en principio fui un simpatizante, e logo a través do PC participei na constitución dos DEU, do Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Madrid, copiado do Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Barcelona, que era o contrapunto do sindicato fascista, o SEU. Bueno, a universidade era unha zona de liberdade, o sea, os DEU o constituímos como un sindicato único, non que cada un tiña cada grupo, non. A través de asambleas e de elección de delegados, eu fui un delegado de industriales, cando tuvemos a asamblea constituinte de toda a universidade, nos elegían os órganos dirigentes. Eso non se podía facer noutros lugares, salvo grandes fábricas que tamén eran zonas de libertad. Entón nos movíamos nun ambiente de sensación de forza, de sensación de unidade e onde a dictadura estaba presente a través dos espías que andaban por ali, pero estaban marxinais na universidade. Por lo menos nas actividades estudiantiles, nas actividades reivindicativas, nas actividades culturales, pues se escondían e andaban escondidos entre nós, ainda que non tiñan ben localizados. O ano seguinte de volver para Galicia caeron boa parte dos meus compañeros, tamén eu caí aquí en Galicia. Por que o PC e non outro partido? Había o PC e había grupos que daquela decíamos de extremo ou de ultraesquerda. Normalmente trotskistas, a maioría prochinos, ou polo menos marxistas-leninistas. Bueno, tener que é un partido obreiro, había unha mitoloxía sobre o papel do proletariado na Revolución Mundial. Entón, é un partido realmente obreiro que entroncaba coa historia do movimento obreiro de España. Eso é moi importante. Logo, porque era o partido máis organizado e que supoñía a continuidade coa Segunda República, co bando republicano na Guerra Civil e coa guerrilla. E que unha serie de cuadros, finalmente, a partir dos anos 50, dirixido por Santiago Carrillo, soupo conectar coa xeración máis nova do interior. Era o motivo principal da hegemonía do PC no movimento democrático, na época da dictadura, era a eficacia da súa estrategia. É dicir, acabamos entrando no PC porque participábamos nos movimentos democráticos. E porque, claro, tiña unha estrategia que priorizaba a loita contra a dictadura sobre, por exemplo, os objetivos socialistas da revolución que queríamos facer, que nos distinguían dos outros bastantes grupos de esquerda. Todo dábamos e por la democracia, entre outras cosas, porque sin democracia era imposible os objetivos posteriores de revolución
social. No ano 56, que cando Santiago Carrillo empeza a tomar as riendas do Partido Comunista de España, bueno, coñecedes pola transición, pero esos foron os meses finais. Ele foi o líder que organizou a resistencia, non solamente política, sino tamén social e cultural en España desde fora, durante décadas. Entonces, ese é o tema. E entonces ele sacou, bueno, xunto co resto do partido, a estrategia da reconciliación nacional no ano 1956, cando resultaba evidente que non se podía derrocar a dictadura pola vía das armas. O sea, tomando conta da derrota da guerrilla a finais dos anos 40, simplemente polo abandono por parte dos aliados dos movimentos democráticos que había en España e o pacto que no ano 53 tivera lugar entre os Estados Unidos de América e a dictadura de Franco, coas bases militares e todo eso. Entón, bueno, cambiou a correlación de forzas e se impuso co apoio tamén do Partido Comunista da Unión Soviética a idea leninista de traballar nos sindicatos zaristas, nos sindicatos verticais, que foi clave para o surgimento do movimento obreiro e que, sin embargo, non funcionou na universidade. Porque na universidade, donde o movimento democrático é anterior, incluso que nas fábricas, pois simplemente se crearon organismos sindicales paralelos e porque tiñamos a posibilidade de facerlo. E entón, nese sentido, non se aplicou esa política, pero no mundo obreiro sí, e coa idea de que se queremos potenciar movimentos sociais contra a dictadura, daquela decía un movimento de base. Pois é necesario tamén reconciliar as xeracións, porque o problema que se ha topado o Partido Comunista na universidade, que era unha universidade moi elitista, e a maior parte eran fillos de empresarios ou de dignatarios franquistas, os meus compañeros. Eu era un dos poucos fillos de traballadores e había algúns máis de tradición republicana na súa familia, pero era unha universidade de privilexiados e para conseguir un movimento estudiantil, etc., era importante eliminar todo o tema da guerra, deixar atrás o tema da guerra civil e iniciar e conseguir que a nova xeración organizaran un cambio sin medo, porque cando se di que morreron nas cunetas 130.000, pois ás veces non se deduce algo tan claro como o medo que se estendeu por toda España, respecto a que non se podía decir non a Franco ni non a dictadura, había que acatar o sistema sin facer nada, incluso sin pensar diferente do propio sistema. Entonces se pasou aí los alrededores do ano 56 da luta armada de guerrilleira protagonizada especialmente por resistentes españoles, republicanos españoles que houve no resto de Europa na luta contra o fascismo e o nazismo. Se pasou de eso a unha luta pacífica de masas, se decía de movilización social, que deu un moi bo resultado, non suficiente para derrocar finalmente a dictadura, pero sí para generar uns movimentos sociais moi poderosos. Paralelamente, estamos falando de por que o PC acaba sendo hegemónico, pois polo seu ayornamento ideolóxico do stalinismo, a posicións críticas coa Unión Soviética no ano 68, vivín en Madrid, pois a intervención en Checoslovaquia, ou, digamos, a resistencia do Partido Comunista francés ou a oposición do Partido Comunista francés ao movimento estudiantil de maio do 68. A nosa organización, apoiada pola Dirección Exterior do PC, adoptou unha posición crítica coa Unión Soviética e a partir dese momento fomos o que logo se chamaría eurocomunismo, que é un fenómeno moi posterior, casi 10 anos posterior, protagonizado polo Partido Comunista de Italia, que introduce un cambio radical na ideoloxía dos partidos comunistas que se resume nese lema de socialismo e libertad. É dicir, que a revolución non é instaurar a dictadura do proletariado, sino un régimen democrático, pero socialista, nunha posición moi novedosa para o
partidos comunistas, sobre todo si se recoñece públicamente, porque os que logo en outros países continúan sendo, digamos, estalinistas, pois igual se adaptaron ao régimen democrático buscando ter maior ou menor influencia nas súas institucións. Pero o valor que tivo o Partido Comunista de España e o Partido Comunista Italiano é tomar nota de cambio ideolóxico que suponía pois, o contexto democrático que estaba aflorando nas últimas décadas do século XX, onde era imposible defender o socialismo se ao mesmo tempo non se defendía a democracia. No ano 68, despois do que foi o acto simbólico en España relacionado con maio 68, que foi o recital de Raimon no que hoxe a Facultade de Xeografía e Historia era a Facultade de Políticas Económicas en Madrid, e a partir esa foi a última manifestación na que participei. En Madrid volvín a Galicia porque simplemente era moi difícil militar, estudiar, e logo necesitaba traballar, daba clases particulares, e además recibiron unha multa moi forte por participar nunha manifestación das comisións obreiras juvenis, que foi pagada democráticamente por colecta nas diversas facultades, e estaba nun tris de ser expulsado da universidade. En este caso, de unha maneira directa, volví a Galicia, xa tiña unha titulación universitaria, perito industrial, e entre finais do 68 e principios do 69 participei nun castelo na campiña francesa, que non cedía o Partido Comunista francés, que tiña moita influencia municipal, na constitución do Partido Comunista de Galicia. Bueno, trouxen aquí, ao final, non sei, as carteiras que usábamos para entrar e salir pola fronteira, con un truco aquí para levar documentación falsa, sobre todo o pasaporte falso, que é o último que utilicei, e xa, pois, en vísperas da legalización do Partido Comunista, xa me quedei con ele. Logo, ao final, se queredes, se podedes botar un vistazo. Bueno, participei xa niso curso dende... Que fixo este señor que está aquí? Que o fixo Domingo Malagón. Domingo Malagón, sí, falábamos dele. Facía uns artiluxios maravillosos e falsificaba uns... Bueno, eu teño a primeira vez que fui no ano 68, fun comeu, porque o partido consideraba que non estaba localizado pola policía. Estaba localizado en Madrid, pero eran moi inútiles e non me facían en Galicia. Tardaron en darse conta que estaba en Galicia. E entón un comeu, non o trouxe, pero teño o meu, e é prácticamente idéntico, porque eran sumamente virtuosos. Domingo, agora é unha fundación que se chama Domingo Malagón, e isto é facer documento falso. Bueno, estuve na edición do PCG desde a súa fundación, no Comité Central do PC, dende o ano 1972, estuve unha dúcia de anos, todo o que quedaba de clandestinidade, transición, etc. Era o máis noviño. Eu entrei con 26 anos, e os outros dos máis novos do Comité Central na clandestinidade eran Joaquín Sempere e Isidoro Bois, dous catalán. Joaquín Sempere, o que me teño topado na Rúa Cidade Académica, o profesor de Socioloxía na Universidade de Barcelona. Isidoro Bois continuou activo, polo menos en comisións obreiras, pero tiña 5 ou 6 anos máis que a mí. Non, que foi moi precoz, tamén no Comité Central do PC. Bueno, na dirección do partido, sempre que podía, volvía a movimentos sociais, nos que nos iniciáramos todos, sobre todo nun movimento estudiantil. Tiñamos moi asumido que o suxeto social da historia é clave para entender a historia, bueno, no noso caso, para cambiarla. Eu estuve en Sase diso, ao principio, organizando as comisións campesiñas entre 1969 e 70, no movimento obreiro en Vigo entre 1972 e 74, no movimento social pola autonomía nos 4 viladades, organizando en 1977 e logo nunha segunda volta o Aldraxe en 1979, e logo actividades políticas, primeiras eleccións democráticas en 2017, o referéndum pro Constitución, que daquela era pasar do inferno ao ceo,
hora de expresar visto a crítica e moitas veces justificada que se fai da Constitución de 1978, pero era todo moi precario e tiñamos que ser un partido, sobre todo nos éramos un único partido que funcionaba como tal na clandestina, que nos organizamos algúns actos, o mismo en 1971 co Estatuto de Autonomía que nos defendimos en solitario, tomando como referencia o Estatuto de 36 toda unha serie de anos ata a negociación do Estado e aí o referéndum sobre o Estatuto. O tema primeiro que hai que entender é que en dictadura son inseparables as reivindicacións sociais e económicas das reivindicacións políticas. É dicir, se tú fas unha folga, existe un aumento de salario, cambios na forma de organizarse a universidade, inmediatamente a policía actúa, porque non hai ni libertad de expresión, ni libertad de reunión, ni libertad sindical, entendedes? Entón, toda a actividade de tipo reivindicativo estaba automáticamente politizada. E, como consecuencia, os que estábamos levando esa actividade éramos os que queríamos, ademais de conseguir esas reivindicacións de tipo social, queríamos democracia. Por exemplo, no caso do movimento obreiro era evidente, estaba nunhas penosas inferioridades de condicións para negociar as súas condicións de traballo, porque non había sindicatos. E entonces, nese sentido, conquistar a democracia, cando se conseguiu, pois supuso un cambio radical pois, en salarios, en dereitos laborais, espectacular, porque hasta ahora as negociacións que podían haber eran por parte dos dirigentes laborais con as más atadas a espalda, porque non podían ni facer asamblea, non podían facer folga, pois os empresarios eran donos e señores, por eso se resistiron ata o final ao advenimento da democracia, logo aceptaron, pero lles costou bastante, naturalmente. Todo o que foi logrado costou moito, costou sangue, porque hai xente que morreu, e xente ferida, e xente torturada, e xente que pasou os anos de prisión, por lo tanto, por si algún pensaba que eso saía do ceo ou negociacións de altura, xa lles digo que eso é unha actitud antihistórica. Eso visto dende a base, dende a sociedade, que como hai que ver as cousas, costou muitísimo. Foi celebrada todo o logo da transición como unha grande victoria e como unha honra para os que morreron e caeron nesa luta. Sinto contradecir a opinión que podedes ter algún, pero os podo decir como fonte directa da historia, como sempre me recorda a Tito, que é así. Eu sei, por ninguna autobiografía do meu pai, claro, para eles e para todos os da súa generación que viñan da Segunda República e todo eso, pois imaginados, unha grande victoria. Decir sobre isto de que cando estábamos na actividade social ou na actividade política non había distinción, a min todas as veces que me prenderon, que pasei por a cárcel, que sufrí malos tratos de tortura, sin excepción foi polo que hoxe son actividades sindicais, sin excepción, no meu caso. Tamén estaba particularmente vinculado e alternaba traballos de dirección política con traballos nos movimentos sociales, para que vos imaginedes que cuán distinto é a situación actual, por fortuna. A estrategia do PC era derrocar a dictadura a través da movilización de masas, o que chamamos a folga xeral política e a folga nacional, que levaría a unha ruptura democrática, e había un plan que nos últimos anos da dictadura tiñamos os dirigentes nas diferentes organizacións para tomar os locales do movimento, etc., e sustituir os órganos da dictadura por órganos provisionales de goberno. Neso andivemos, por lo menos dende os anos 50. A vida da clandestinidade. Bueno, tamén hai moitas ideas simplistas. Eu, daquela, a edade que tiña, sendo estudiante, e logo, cando volvín a Galicia, me daba a mesma vida que o resto da xente moza, non? Grupos de amigos, festas, baile, cine, que sempre me gustou moito, íbamos en grupo, os amigos todos, unha doble vida, decía Tito, pois é unha doble vida. Por un lado, a vida pública, e por outro lado, unha vida clandestina, pero para
falar con máis rigor, semi-clandestina, porque cando estábamos nas facultades ou nas fábricas actuábamos como líderes sociales, non clandestinamente. Claro, digo isto dos meus amigos e ao final acababan sendo molestados pola policía, un deles Julio Sequeiros. Vale, por qué? Porque claro, pensaban na súa simpleza. Tamén foi estudiar fora. E tamén foi a estudiar fora, vale. A familia podía sacar e sacou. É o mellor que podían ter feito. Alguns non iríamos fora, que tamén non queríamos. Desde a ocasión, cando había unha caída, nos quedábamos. E simplemente por algo que ten que ver co valor e o medo do que falarei posteriormente. Bueno, era un pouco incómodo, porque os amigos acababan molestándole, porque a policía tiña esa idea simplista tamén, de que todas as relacións de amistade, noivas e todo eso que tiñamos era porque era todo político, e non era todo político. Era bastante absorbente a militancia, pero de todas maneiras teníamos a vida da xente moza normal. A actual muller miña, levamos a moitos anos, coñecida ainda ao final o franquismo, molestaron a ela, pues, como viña de Francia, pensaba de que era do aparato do partido, e se fora do aparato do partido, como iba a andar con ela por aí? Pero eran así de parvo os policías. Pero bueno, era unha muller firme e tal, e seguimos con noso amor hasta o día de hoxe. Outras novias que tiven non pasaron ese filtro para nada. Non porque molestara a policía, sino porque alguén lle decía que andaba metido en cousas clandestinas, entonces desaparecían. O cual saltaba unha cousa a outra, hasta que a tutela definitiva. Pasaba a clandestinidade. Pasaba unha noiva a outra hasta que a tutela definitiva, que era unha copa de... As citas as tiñamos donde? Por iso que eu falo máis da loita contra a dictadura que da transición, porque a transición se resultou. E xa éramos legais a partir da Semana Santa do ano 77. Pero a cita normalmente había moitas menos reunións cando nos legalizaron, decían de verde un escudo de ferro, todos nos pasábamos o día reunidos, se fixo moi aburrido todo. Os dirigentes tiñamos despachos, e foi cando saí pensando en volver á universidade e en outras cousas, porque xa se fixo todo moi aburrido. Na clandestinidade nos veíamos nas ruas, nos cruces de camiños, no monte e do pouco tempo, e as reunións duraban pouco, ademais, escapando das casas, escapando que eran ratoneiras, ou podían ser ratoneiras. Un amigo profesor daqueles anos, Tono Rodríguez Casán, profesor da Antigua, sempre me recorda que a dirección do Partido Comunista de Galicia nos reuníamos na súa casa. Sí, pero estaba xa Santiago Álvarez, sí, pero xa éramos legais, no seu piso de estudiantes, pero sí, xa éramos legais. Antes, no monte, nas rúas, alguna vez, pero nas rúas é para decir, quedar tal día, tal hora, cando queríamos facer unha reunión, por exemplo, na folga del 72, nos veíamos nuestra radio, concretamente de Vigo, debaixo dos árboles, ali que parecíamos maleantes máis que calquera outra cousa, sentados no chan. O movimento obreiro chegou a facer asambleas, porque non podían facelas nas fábricas, porque estaban pechadas, porque había folga, entón facelas no monte, e che contan mil aventuras de a Guardia Civil detrás deles, e eles fuxindo no monte da madrugada. Eu tiña un sistema de semi nesta vida, nesta doble vida, que cando había unha situación de perigo, porque boa parte de esa militancia miña non tenía lugar en Vigo, tiña un sistema de cambiar escalonadamente de casa, normalmente de familiares e amigos, conforme o perigo se incrementaba. Eso fixe de unha maneira, en fin, moi cuidada, cando as 2 semanas da folga do 72, agora se está facendo un documental, e justamente escollimos unha casa de meu tío, que era como un fai grueiro en Hijos de J. Barrera en Vigo, que está como naqueles anos, está exactamente igual, e en fin, a máis non era unha familia numerosa, tiñan moitos primos, e me mandaron para o Fallao, en fin, pude rememorar a precariedade e a austeridade na que vivíamos, naqueles tempos éramos mozos tamén, nin se nos ocurría máis luxos que sobrevivir e poder tomar un café nunhas cafeterías que se estaba a poñer de moda, e era un lugar para ligar tamén importante.
Bueno, entonces, o medo se asumía colectivamente. Esto creo que é unha das cousas máis difíciles de entender. É dicir, que se a unha generación lle toca pasar unha situación de guerra ou de dictadura, ou, pois o mismo se pode decir no caso de resistencia no resto de Europa, pois hai unha parte desa generación que asume o risco de unha maneira natural. Claro, nas guerras pode ser voluntario ou obligatorio, pero igual, se asume, se vai ali e se pode pegar un tiro. Entonces, que decirvos? Se asume e na medida que tes máis responsabilidade se asume pois máis, porque claro, a represión pode ser maior sobre ti. Aí se produce unha especie de selección natural tamén, pero non creades, hai xente que a mellor logo é moi normal, pero que nese momento, pois, como se trata de un fenómeno colectivo, pois foron héroes cotidianos, o mismo pasaría a vos. Bueno, non sei, é máis fácil sendo estudiante que sendo profesor, non? E así había profesores que estaban, no momento dos penenes, despois apareceron todos, pero o máis normal era que entráramos nesta dinámica revolucionaria sendo estudiantes coa generosidade e ademais co valor que se ten cando se mozo. Bueno, o problema, visto dende hoxe que había, con toda esa militancia en condicións tan extremas e tan difíciles, fora do tema do medo, claro, naturalmente, cando nos legalizaron, era un alivio non ter que andar sempre pensando que se viñan detrás, se non viñan detrás, que te podían coller, era un alivio, pero non fomos infelices, aquilo para nada. Creo que o meu optimismo ven daquela época. O sea, estábamos cambiando o mundo, transformando a realidade e éramos felices e vivíamos a nosa vida como nos sentimos igual que o resto. O PC tiña, bueno, claro, pero había problemas, por exemplo, cando rematabas a carreira, dificultades para atopar traballo. Chegando a Vigo, a miña ilusión era entrar en Citroën e participar no movimento obreiro, naturalmente, pero, bueno, inmediatamente estaba fechado, en Citroën, con todas as grandes fábricas, había un despacho da Brigada Político-Social e inmediatamente prohibiron eso. Entón, tive dificultad para atopar traballo como perito industrial, e que logo conseguín moverse. Logo, para ter familia, o dixo un pouco en broma, pero en realidad me casei con Mariluz García do Campo o día antes da manifestación da amnistía que fora negociada pola miña parte co goberno civil. A situación estaba bastante tranquila, se non me hubiera casado antes con toda a seguridade, porque outros compañeiros, obreiros, sobre todo, que tenían fillos e mulleres e tal, era un desastre, porque era todo facer cola para entrar nas visitas carcelarias e todo eso. Podendo elegir, mellor non traer ao mundo a ninguén nesas condicións, pero o que máis logo, pasado o tempo, me afectou, a mí, vendo ademais a evolución de outros compañeiros, é o corte, o sea, en que medida se impide ter unha vida profesional exitosa, unha vida profesional para que estábamos preparados, porque, o sea, moitos licenciados universitarios, ingenieros e todo eso, era un pouquinho. E entón, nese sentido, eso se fixo imposible, e logo, por retomalo, pois conseguimos despois da transición, conseguimos uns poucos. E eu digo porque me atopo os compañeros do meu partido e de outros desas épocas, e foi ao final o precio maior que hubo que pagar, no personal. O PC tiña unha estrategia que non compartían os restantes grupos, de salir á superficie, se decía, e que eu defendía, ademais, porque estábamos para eso, para salir á superficie, mobilizar a xente polas súas propias reivindicacións, o que levaba a mobilizar a favor da democracia. E defendendo que ao traballar a luz pública eso che protexía da represión, o cual é certo, relativamente. Eu estuve 7 días na comisaría de Ourense e, bueno, pararon cando viron que non sacaban nada de min, pero se non hubiera habido presión exterior,
eu que sei, as homilías dos curas, as sesións co bispo, co gobernador militar, coa prensa, etc. Se non hubiera habido presión posterior polos compañeiros que estaban fora, me podía ter estado ali non unhas semanas, non varias, ou un mes. Por cual, pues bueno, será un incremento de sufrimiento. Tampouco eles se apresuraron moito a facerse con esa presión. E iso que eu ali non era coñecido, porque estaba en música cultura cando me colleron en Ourense. Pero, bueno, xente que si era coñecida do mundo, que sei, Quesada, o artista, a familia de Peñarrey, outros que se moveron, etc., que estaba preso comigo, pois conseguían, pois é, unha especie de coraza relativamente protectora e non tiñamos outra opción. Ao final, todos que estaban moi implicados, todos caímos, nun momento ou outro. A caída do término que se empregaba cando a policía collía falaba, normalmente, ou conseguía datos e iba tirando o fío e caía uns cuantos. Desa organización, células estaban organizadas independientes unha de outra, normalmente paraba nun momento dado. Pero sempre tiña que haber alguén que parara a caída, negándose a falar. Ese é o tema. E o que lle tocaba, ou o que nos tocaba en cada momento, pois tiña que apandar con ese papel. Bueno, eu repetiríamos a nosa generación, sin dúbida, sin dúbida. Imaginados como estaríamos hoxe en día. Bueno, o que pasou logo na transición fixo que o PC tuvera unha boa imaxe, e o propio Santiago Carrillo, e todo iso por a colaboración na negociación durante a transición, por lo tanto, se presume bastante diso. Pero así, moi por riba, sobre todo os que están na política ou os que queren entrar na política. Porque o resto tampouco quere falar moito diso, ni quere que se saiba moito das cousas que pasaron naquelas épocas. Bueno, o meu balance estou rematando para cumplir os 40 minutos en que quedamos, que sería a miña intervención inicial. Eu creo que o balance da nosa loita pola democracia, fixado, nos falábamos sempre de liberdade, non falábamos de democracia, e non pensábamos para nada na democracia representativa. Sabíamos, obviamente, que a democracia institucional era representativa, pero non nos movíamos polo que logo se botou en falta a democracia directa. Si queríamos libertad de reunión, de manifestación, de expresión, de forma, para movilizarnos libremente sin que a policía nos reprimira. Me explico? Entón, nese sentido, para nós a transición foi un éxito, porque eso se conseguiu ampliamente. Claro, eso tuvo, naturalmente, as súas secuelas. E tampouco era o que queríamos, a maneira que se deu a transición, pero a movilización foi insuficiente. O sea, nós queríamos un cambio de réxime como noreste de Europa a partir do ano 1900, da caída do muro de Berlín, coas masas na rúa, como en Polonia, como en Rusia, como en Rumanía, coas masas na rúa e generando, como en Rumanía, os que entraron ali no Palacio de Goberno, un goberno provisional. Esa era a nosa idea, con independencia da cuestión ideolóxica, que significa, pois, a transición no leste de Europa do socialismo chamado real, etc. Ou como as revoltas no Magreb no inicio de momentos indignados no ano 2011. Pois igual, manifestación, ocupación fuxida polo tellado do Palacio do Goberno dos dictadores, iso que non queríamos. Estuvemos loitando por eso desde a caída, desde a pérdida da guerra civil. Primeiro coas guerrillas, buscando unha insurrección armada de general, e despois, unha vez que Carrillo se impuso no PC e conseguiu que os guerrilleiros que entraron por o Valle de Arán non entraran en España, que iban a ser eliminados polo exército franquista, e que a partir de aí se cambiou a loita armada pola loita pacífica. Ese é o tipo de cambio histórico que queríamos. Un cambio, se queredes, máis parecido, por exemplo, ao que se deu en Portugal, relativamente, porque en Portugal, de toda maneira, foron oficiais e soldados do exército os que derrocaron o salizarismo, pero con unha participación popular desde o primeiro momento. Non nos ganamos porque a xente nos seguimos relativamente. Moita xente se mobilizou, moita.
Na época de Zapatero estaban facendo unha base de datos sobre represaliados do franquismo, pero represaliados pois, que tuveron multas, pasaron por comisaría, expedientes, cosas, incluindo as grandes represións e a pequena represión. E salieron 4 millóns de euros. Probablemente, como se te movilizaba, eso, decir, me dixo a mí a policía, chegado de Madrid a Vigo, cuando el cántaro a la fuente alguna vez se rompe. Bueno, entonces, si pensamos en 4 millóns de represaliados, podemos pensar en 8 millóns de membros activos da oposición do movimento social. Nun país que tiña, naquele momento, 34 ou 36 millóns de habitantes, e que non foron. E iso sabemos moi ben os que se fixemos a folga xeral. Eu, cando rematou a folga xeral de Vigo, houve unha xuntanza con este pasaporte, ademais, creo. Non nos tería que fixarme nas datas de responsables do movimento obreiro coa dirección do PC no exilio, que tamén estaba na clandestinidade, cando entraba naquel momento. Pero, bueno, o PCF nos axudaba. E naquela reunión, visto os análisis e da dirección do partido, algo que eu comprobara na folga xeral de Vigo, porque era un pouco como dirigente político da folga xeral, facía as otavillas e me reunía con os dirigentes das fábricas e iso. E a conclusión que cheguei ali é que non íbamos a conseguir a folga xeral política e menos a folga nacional, porque en Vigo a clase media non se unira aos traballadores na loita pola democracia e porque non logramos máis que folgas xerais locales. Primeiro Ferrol e logo Vigo, ou tamén no Baixo de Llobregat, e a nivel de Estado, como se decía, naquela época o máis que facíamos as jornadas de loita, e nada máis. E a xente non estaba, por eso, de salir á rúa a ocupar as calles e a sacar os edificios públicos pacíficamente, conseguindo a complicidade do exército ou a inhibición do exército, como no este Europa ou no Magreb. Entón, tampouco o réxime estaba en condicións de facer retroceder ese movimento social que afectaba principalmente ao mundo obreiro, ao mundo estudiantil, ao mundo da cultura, e empezaba a verse a empresarios demócratas que se daban conta que a economía española non tiña futuro fora da Unión Europea, todo iso. Había unha presión internacional nese sentido. Entón, ese empate se resolveu coas negociacións da transición, que non hai que esquecer. Eu estaba naquele momento no Comité Central, que se fixeron baixo a volta militar. Digamos que o símbolo é cando estábamos no Hotel Convención de Madrid, e Jaime Ballesteros xa morreu, estaba en contacto con Carrillo, él pola parte do PC, e creo que era o que levaba nese momento Europa Press, por o nome, pola parte de Adolfo José María Armero. José María Armero. Pola parte de Adolfo Suárez, que actuaba sinceramente, que estaba contando un movimento que había entre os xefes militares, e foi cando, pensando de que podía aliviar esa presión, que logo se no golpe do 23F 9 anos despois, que o exército era franquista, os aparatos de represión, a Liga Política e Social, etc., estaba incólume aí presente, e naturalmente, pois aí foi cando aprobamos, sin previsión previa, a institución da monarquía constitucional e o cambio de bandeira nosa, a republicana, pola bandeira histórica do Estado español, a actual bandeira de España. Nos parecía unha concesión mínima, insignificante, comparado con todo o que estaba en xogo nese momento, e a responsabilidade histórica que tiñamos de sacar unha democracia o máis neta posible, porque a idea original era que o Partido Comunista quedase no momento na clandestinidade e legalizar exclusivamente hasta o PSOE, que é prácticamente inexistente durante toda esta época da dictadura. Nada máis, termina a miña maior satisfacción de todo o logrado nestes anos nas loitas do tardo franquismo e logo na transición, é que a miña filla a vos parece normal, porque eu estuve che ese privilegio, pero para mí
é toda unha nova que a miña filla pudera estudiar nesta facultad, facer o máster na London School, a tesis en Florencia e traballar nas institucións europeas e sin necesidade de pasar por estos atrancos, sino dunha maneira natural e sin renunciar ao papel da súa xeración da historia, que agora é outro, naturalmente está máis vinculado a unha democracia que ten toda unha serie de bancos, como para todos é evidente. Entón, que ela non pasara pola reflexión, para mí foi decisivo e traza un antes e un despois sobre o que isto se conseguiu na transición, simplemente. Porque unha cousa é pasar por esa represión cando un ten, na época de Ourense, 24 anos, cando foi torturado, 24 anos, e outra cousa moi distinta cando eres pai e podes pensar que a teu fillo ou a tua filla pode pasar eso. Ali non o facían eles, non facían distinción de xénero, no trato violento. Entón, en ese sentido, para min é unha enorme vitoria. Mais aínda como que gracias ás libertades conquistadas nos anos 70 nace un movimento social inédito, internacional, o 15 de maio do ano 2011 en Madrid. E logo Podemos e as Mareas rodean o sitio para que mantemos vivos o partido do 68, pois é unha gran esperanza e unha gran satisfacción. Finalmente, dice a libertade servir para algo, para que estos estén aí no Parlamento, para ter unha opción dun cambio de goberno, tanto en Madrid como aquí na Xunta, que permita completar a transición que fixemos a finais dos anos 70, que, xa vos digo, costou moito a moitos. A uns a vida, a outros feridas que nunca curaron e a outras ter a posibilidade de unha familia. Por lo tanto, foi un tempo ben empregado e a vos animarvos a facer o mesmo, moitos xa o estade facendo, como parte desa xeración, podemos decir, se a outra era do 68 do ano 11, coa satisfacción e o alivio e o descanso que non ten que pasar por toda esta vida de dureza pola que pasamos nós e polo que pasou media Europa, porque antes de nós pasou o mesmo coa xeración da resistencia en toda Europa e logo antes de eso a xeración da Primeira Guerra Mundial e das revolucións e das represións posteriores que hubo en Europa, desde os espartaquistas a todos os movimentos que se crearon a partir da Revolución Rusa de 1917. Bueno, cada xeración ten que sobrar a nosa parte e a vosa en paz. Igual que sea unha enorme satisfacción e isto que vos digo, moitos xa sabedes, estou convencido, por os pais. Mais nada, e a partir de aquí, agora